Outra opción que temos, vamos a engadir outra pregunta máis, é meter un vídeo. Entonces vou por exemplo aquí facer unha pregunta sobre un vídeo que teño eu de da atmosfera. A primeira capa da atmosfera é a troposfera. E e onde vivimos nos podo facer así pechada vou a buscar un vídeo en Youtube meu aquí estamos vou ir a tirar fixo a un dos meus vídeos das capas da terra e Este de aquí, no que. Como ya dicemos a atmósfera. Perfecto, este. Este en un momentiño, En un minuto, fue un repaso a escapas de atmósfera. Perfecto, digo Y. Yeah. Aquí, copiar este enlace. Aquí me preguntan si quiero que empecé en segundo, dos, tres, cuatro, cinco o no. Voy a decir que no, que empecé no cero. Copio. e aquí en gado, o vídeo. Se eu quixese que este vídeo durase 10, 15, 20, 30 segundos, pois podría indicalo aquí. Neste caso, podo dicirlle, vamos a ver donde me fala a troposfera, é a capa gasosa que rodea a Terra. Dividímola en cinco partes, según as propiedades que presentan a diferente altura. Os nomes que teñen as súas capas son eh son as seguintes Respecto de a superficie ata as zonas máis altas Son a troposfera, que é a máis baixa A estratosfera, a mesosfera, a termosfera e a exosfera Bueno, pois pues, podo dicirlle que empece no 10 e acabe no 30 Vou aquí e lle digo Empeza no 10 e acaba no 30 Xa está Entonces me di a primera capa de atmósfera, e a troposfera e donde vivimos. ¿Verdadero o falso? Verdadero. Correcto. Y aquí, falso. Podría mm, escribir ne, aquí ne, en, en, en esta opción: pues, eh, verdadero o falso. Es decir, en, en distinto donde escribas. Con tal de que escribas, ven a opción que es correcta o falsa. Bueno, pues con esto estaría Facemos varias preguntas Vou a rematar ahora este cuestionario Que además así o facemos nos o vindeiro día E se estaría una vez que nos rematamos Damos ya aquí a salvar y continuar Poderíamos facer unha variación das preguntas E cambiálas Na orden a que veñen De acordo una vez que están como nos queremos Damos a seguir dicimos en que linguas está non teñen ainda o galego aquí recoñecido por tanto voy poñer español ou portugués o que prefirades aquí se está en público ou en privado ou poñelo público así outra xente podría empregarlo se quere o meu cuestionario e logo dicimos para quen vai destinado escola, universidade, negocios eh, training que sería eh, formación, eventos e social Esto claramente es cola. Una descripción. Esto es un ejemplo. Aquí tendríamos una descripción de qué tipo de cuestionario es. Y poríamos a dificultades. Realmente esto sería beginner. Y tags son las etiquetas. Aquí poríamos, como falo de Datos de, de Hércules, pues podría ser geografía. Geografía. E biología, geografía, biología e incluso sociais, ¿verdad? Porque también damos una materia de sociales esto. Sociales. Bueno. Guardar y continuar. Y aquí esto es, por si queremos, una imagen que seamos a o inicio de cuestionario eso es opción Bosa. voy a decir que no y aquí nos sugieren experimental en vez a YouTube video to be displayed in the background of the lobby screen es decir que en la pantalla donde se vaya a proyectar o cuestionario si queremos podemos eh, proyectar un vídeo. es mm, verdad que esto no lo probé nunca porque bueno si sí, puede dar problemas para que aparte puede distraer los alumnos en un principio no lo estoy usando, ni lo usé. Ya probaremos más adelante. Feito. Bueno, pues ya está. He sido dado. Ahora sí quiero. Puedo compartirlo con otros usuarios. Publicarlo en no Facebook, no Twitter, Pinterest, Google. Mandar un email. Eh, copiar este enlace. Eh, Pasarlo. Puedo volver a editarlo. O puedo verlo. O usar ahora mismo.